que tal vai? Vai lento ou vai rápido a navegación? Aí vai, ten que ter... Vai rápido, eu creo que sí. Bueno, pois boas tardes a todos e todas. En primer lugar, antes de comenzar esta roda de prensa, eu quixera dar as gracias a todos os ribeirenses que de corazón me teñen expresado o seu apoio por o meu nomeamento que se produxo o pasado xoves. A verdade é que estou abrumado con tantas mostras de apoio, con tanta ilusión que ten generado, e a todos eles pois lle quero dar as gracias e o meu compromiso de traballar arreo e intentar non fallarlle a ningún deles. E precisamente pois parte do que hoxe vou a falar en esta roda de prensa ten que ver precisamente con eles e poder acercar a miña labor, o meu traballo un pouco máis aos seus desexos, facer máis cercana a actividade política e sobre todo tamén abrir unha porta que sirva de cauce para as súas suxestións, para as súas suxerencias, para intentar contribuir ao que ten que ser o futuro de Ribeira a través desas propostas que van a servir tamén directamente de base ao que ten que ser o noso programa. Pois ben, o que teño feito é adaptar a miña páxina web, é dicir, manoloruiz.org, ao que son as miñas novas responsabilidades como candidato ao Partido Popular, en este caso, como candidato á alcaldía de Ribeira. Pois esta páxina, como decía, pretende acercar un pouco máis ao ciudadano, ten varios apartados que eu creo que son moi importantes. O primeiro, o que é o apartado de decirlle a xente quen é Manolo Ruiz, como entra en política, cales son as súas, pois, ni máis ni menos preocupacións e cal é o seu currículum, tanto profesional como currículum político, e facémolo, como podedes ver, pois da forma máis directa e clara, como é unha pequena entrevista de introducción onde un pode falar desde o que decía hasta as súas aficións, hasta as súas aspiracións personales, etc. E iso mesmo se ve a través do que é o propio currículum, que teño que decir que sempre me gustou e así teño feito despois de acabar a miña carreira, pois todos os cursos de posgrado teñen que ver coa planificación local, co desenvolvemento sostible, e creo realmente que é unha ferramenta, que agora que chega o momento vai a ser moi útil para ter unha xestión eficaz dos recursos públicos e do que é o pueblo. Bueno, eu creo que a través desta propia páxina pois un pode ver casi toda a andaina, non? Desde os fitos máis importantes da vida de cando un acaba a carreira, cando un vai facendo cursos de posgrado, ou cando por primeira vez, esta é unha foto a que lle temos especial cariño, pois ganamos as eleccións locais por maioría absoluta con José Luis Torres Colomer, e despois así podríamos seguir a miña primeira andadura no Parlamento, a miña primeira intervención tamén en ese propio Parlamento, e a partir de aí importantes funcións que tuve no eido parlamentario como presidente da Comisión de Asuntos Europeos. En este caso foi unha visita que fixemos a todas as institucións europeas, ou ben como presidente da Comisión da Emigración. Aquí podemos tamén ver algunha desas visitas que fixemos ao que son os nosos paisanos no exterior. Pois ben, iso vaise a complementar, tal como decía, pois basicamente co que vai a especificamente servir a información para o ciudadano e a vez a fórmula para adquirir nós todas as súas inquietudes a través do que chamamos eleccións locais, que ten
dúas partes que son o taller de ideas, que aí é onde ten parte fundamental o ciudadano, dicíndonos todo o que lle gustaría, esas ideas que moitas veces teñen máis clara o ciudadano da pé que o propio político, e posteriormente irán salindo todas e cada unha das nosas propostas. A partir de aí, pois temos o enlace con outras redes sociales na que un está inmerso desde o Flickr para o que son pois as fotos que un ten, o Facebook, que é unha ferramenta pois moi útil de traballo e que ademais diariamente actualizamos. Eu teño que decir que o actualizo pois en primeira persona, e por outra parte, bueno, enlaces de interés como a propia páxina web que un ten no Parlamento de Galicia, que creo que tamén é unha das máis completas das que se dá no Parlamento e que achega a miña labor a todos e cada un dos ciudadanos, que é a parte máis importante. Bueno, en estes momentos en Facebook pois superamos os 700 amigos. Espero que en próximas datas pois moitos ribeirenses se xunten e podamos superar con moito esa cifra. E a partir de aí, pois, hoxe esta página web nos sirve para dar a primeira das noticias que me parecen de interés para a comarca. E ten que ver co polígono industrial, e ten que ver coas inquietudes empresariales de Ribeira e a Puebla co macropolígono, no que podemos xa facer público, e así o fago, e a parte os que se queran acercar, como antes decía, as novas tecnoloxías, que a próxima semana, coincidindo co pleno de Parlamento, vamos a ter unha entrevista co conselleiro de Ordenación do Territorio, de Obras Públicas, con Agustín Hernández, para expresarlle a nosa inquietud e as nosas propostas para que ese polígono industrial sexa unha realidade canto antes. Como ben sabe, o anterior goberno bipartito, pois durante 4 anos estuvo mareando a perdiz, porque como tamén xa hoxe en día teñen claros os ciudadanos, se nos foi dicindo que se iban avanzando en diversos aspectos administrativos, que se iba a aprobar o plan sectorial cando era imposible. Era imposible por unha razón clarísima, é que a lei do suelo, a lei de ordenación urbanística de Galicia, prohibía o poder facer e o prohibía expresamente calquer polígono, calquer plan sectorial que estuvera en un chan protegido, neste caso un plan sectorial que iba dentro de un terreno forestal, de protección forestal. Pois ben, eu creo que xa se deron os primeiros pasos para solucionar esa eiva que facía imposible o polígono industrial. A primeira foi o Lei de Acompañamento da Xunta de Galicia, donde expresamente cos informes preceptivos oportunos se permite tamén, cando o interés público ou a utilidade pública o demande, o poder facer un plan sectorial, o poder aprobar un polígono industrial en chans destas características. Pensemos que en Galicia, pois a maior parte do seu territorio está catalogada así, e excluir unha infraestructura tan importante como a industrial de este chan, pois sería prácticamente facer inviable moitísimos dos polígonos industriales que estaban en marcha. Un deles era o noso. Pois ben, eu podo decir que nestes momentos está desbloqueado o que é a aprobación do plan sectorial, que xa se están solicitando e facendo o oportuno informe ás consellerías que sectorialmente teñen que facer o seu informe, neste caso a de Medio Rural e a de Medio Ambiente, e podemos decir e concretar que nos próximos 40 días vai a ser unha realidade a aprobación do plan sectorial e, polo tanto, un trámite menos para intentar que ese polígono canto antes poda ser unha realidade. Pero a partir de aí a ninguén se nos escapa as dificultades que ten a administración para gestionar os poucos recursos que ten e, polo tanto, o que temos que facer é facerlle ver á administración que ese parque é un parque rentable, é un parque viable. Vemos como na comarca hai algún parque non moi lexos de aquí que nestes momentos ten moitísimas dificultades para
poder vender esos terrenos. Por iso nós o que lle pedimos tamén e o que lle vamos a pedir e vamos a tratar en esa reunión é que a Xunta de Galicia aprobe o que é un rexistro de demandantes, no que nós podamos demostrar tanto os representantes do Concello de Ribeira, que nos acompañarán, como o representante do Concello da Puebla, pois no que podamos demostrar, ni máis ni menos, que aquí hai unha demanda importante do que é a demanda de chan industrial. E por último, nos vamos a decirlle á Xunta de Galicia que estamos dispostos a comenzar un novo camiño no que os concellos podan ter máis protagonismos, a buscar as fórmulas máis axeitadas para que a partir precisamente de esa demanda existente se poda sacar adiante polas fórmulas que a lei pois nestos momentos ten aprobada ese polígono industrial. E polo tanto, creemos que vai a ser un paso importantísimo e ademais eu teño que decir